Xulgan na Audiencia Provincial de Pontevedra un policía local de Vigo acusado de violar unha moza de 18 anos. Os feitos remóntanse a novembro do 2022. A vítima e o presunto agresor eran veciños. Segundo o escrito da Fiscalía, unha noite el levouna á casa en coche e agrediuna sexualmente. O acusado alega que a relación foi consentida. Enfróntase unha pena de ata 15 anos de prisión. Boas tardes, martes 24 de febreiro, benvidos ao Galicia Noticias. Un home duns 50 anos foi atopado morto nunha zona de Monte de Caldas de Reis, en Pontevedra. O falecido saíra a facer unha ruta pola zona cando pediu axuda por teléfono porque non se encontraba ben. Un compañeiro saíu na súa busca e atopouse xa co corpo sen vida. Foi un rescate complicado porque o cadáver estaba nunha zona montañosa de difícil acceso. Tuvemos notificación sobre as 9 da noite de unha persona desaparecida, parece ser que estaba facendo trekking no Monte de Xiabre. Finalmente foi localizado e xa estaba falecido. E estaba na zona dun cortalumes que é un difícil acceso para poder chegar e de feito houve que portealo como 400 metros hasta unha vía accesible. Esta noite produciuse un incendio nun bloque de vivendas en Vilagarcía. Non houbo danos persoais, pero dúas persoas tiveron que ser evacuadas polos bombeiros. Unha delas, unha muller, foi rescatada polo balcón onde se refuxiara. O edificio encheuse de fume e chegaron a vivirse momentos de tensión. Cuando tú ves cómo entra el humo en tu casa y no puedes respirar y no puedes escapar, es una sensación terrible. Estes días hai actividade intensa dos operarios municipais para solucionar un dos problemas que ocasionaron as chuvias continuas, o das fochancas. Imaxes como a desta mañá nunha rúa de Santiago repítense en moitas localidades galegas. Hai buracos en moitas vías e compre reparalo firme, agora que o tren de Borrascas quedou atrás. Son máis de 10 rúas nas que vamos a actuar. En cada unha delas son cerca de 10 ou 15 pequeñas actuacións de fresado e posterior asfaltado de cada un delas. Zona de Fontiñas, zona do Ensanche, Xoán 23, bueno, sí, en distintos puntos da cidade. Empezaremos posteriormente tamén en todo o ámbito do rural. Pechado por roubos, non falamos dun bar, senón doutro tipo de inmoble que adoita ser obxectivo dos ladróns. Este é o templo de Vieito, en Gondomar. O párroco, farto de asaltos e actos vandálicos, decidiu pechar a igrexa e abrila só pro culto e as celebracións. O diñeiro sea moito ou pouco doi, pero bueno, non é ningunha cousa que sea irreparable, non? Pero, sin embargo, cando sucede unha cuestión como o sagrario, como ir á sacristía, onde pois temos as roupas litúrxicas, onde temos os libros litúrxicos, etcétera, etcétera, pois se que xa era poñer en risco pois a igrexa. Conmoción en Caldas pola morte dun veciño de 50 anos mentres facía sendeirismo polo Monte Xiabre. No rescate participaron os bombeiros de Vilagarcía, voluntarios de Protección Civil de Cuntis, ademais da Policía Local de Caldas e a Garda Civil. Foi unha operación complicada porque o corpo estaba nunha zona de difícil acceso. A vítima saíra a facer unha ruta de sendeirismo polo Monte Xiabre cando, ao parecer, se sentiu indisposto e chamou a un amigo. Este saí na súa busca e alertou tamén aos servizos de emerxencias. Acudiron os bombeiros de Vilagarcía, voluntarios de Protección Civil de Cuntis, Policía Local de Caldas de Reis e Garda Civil. Cando o localizaron nun cortalumes de difícil acceso na parroquia de Sallar, xa estaba morto. O rescate do corpo foi complicado pola orografía do terreo. Tuvemos notificación sobre as 9 da noite de unha persona desaparecida, parece ser que estaba facendo trekking no Monte de Xiabre. Finalmente foi localizado e xa estaba falecido. As nosas labores consistiron en facer o rescate e porteo do falecido. E estaba na zona dun cortalumes que é un difícil acceso para poder chegar e de feito houve que portealo como 400 metros hasta unha vía accesible. O falecido tiña 50 anos e era natural de Caldas de Reis. A Garda Civil investiga as circunstancias da morte.
A Comisaría da Policía Nacional de Santiago, que sufriu un voraz incendio o 12 de febreiro, será inspeccionada por especialistas da Policía Científica. Un grupo especializado está na capital galega, procedente de Madrid, para comprobar en que estado está o edificio. Tamén queren saber as causas do lume. O incidente obrigou a reorganizar a actividade policial, que se ofrece temporalmente nunha carpa exterior e noutras dependencias. Estudantes da Universidade de Vigo, da Escudería Motorsport, teñen en marcha unha campaña de crowdfunding para recadar fondos logo do incendio que sufriron no seu taller. O chasis do monopraza deste ano quedou moi danado e queimouse a máis gran parte do material e das ferramentas que precisan para seguir traballando. Calculan que as perdas poden rondar os 50.000 euros. Este anexo da Escola de Enxeñería Industrial quedou prácticamente calcinado, o seu interior reducido a cinzas, tamén o chasis do monopraza deste ano no que levaban máis dun mes traballando. As cousas que íamos usar dentro de pouco, aquelas chapas iban ser para posicionar o que son, bueno, as orjetas co que poñemos ou anclamos o resto das pezas o que o chasis. Este rollo de aquí é un rollo de carbono, tanto suelos, elementos aerodinámicos e todo, e vai ir con, bueno, pois con cousas como esa que temos aí. Bueno, desde logo agora non vai servir. Por fortuna non estaba no interior o coche UM25 preparado para facer probas de pilotos, din que puido ser moito peor. Tanto combustible que se utiliza no monopraza, que normalmente está almacenado no taller, varias cousas de ferramenta que utilizamos habitualmente nos días de testing e tamén o coche, pois non estaban no taller, evitando así danos moitísimo maiores, porque, bueno, o etanol é moi inflamable e, ademais, bueno, o coche, ao final, ahora mismo é todo o que temos. Teñen en marcha unha campaña para recadar fondos. Nas primeiras 24 horas conseguiron xa máis de 4.000 euros. Calcularemos que rematarán uns alrededor de 40-50.000 euros. Por eso iniciamos a iniciativa do GoFundMe para intentar recuperar un pouco do que perdemos. O equipo, formado por alumnos, ten claro o obxectivo, ter listo o monopraza a tempo para poder competir. Temos xa pensadas dúas competicións que queremos ir este verán. A intención é ir, competir, facer o mellor que podamos, todo o que se poda traer para casa, traerémoslo para casa. Saldremos de esta, somos trabajadores, siempre nos enfrentamos a dificultades y nada, un bache en el camino, pero que lo solucionaremos. A investigación apunta que foi un curtocircuito, agardan que a Universidade lles ceda outro lugar onde seguir traballando. Esta noite houve un incendio nun edificio en Vilagarcía con 2 persoas evacuadas polos bombeiros. Nuria, que é o que pasou exactamente? Sí, Raúl, segundo as últimas pescudas sobre este lume, o lume declarouse na zona da porta do primeiro B deste edificio da Rúa de San Roque, en pleno centro de Vilagarcía. Como dicimos, ese lume declarouse por causas aínda descoñecidas na zona próxima á porta, de modo que a única ocupante, a única veciña deste inmoble non podía sair polos seus propios medios. Tivo que recluirse na zona do balcón ata que puido ser evacuada polos servizos de emerxencia de Vilagarcía a través dunha escaleira, como dicimos, pola zona do balcón. Aínda que ese lume non tivo moita carga de lapas, sí que é certo que propagou moitísimo fume, moita carga de gases por toda a escaleira, tamén entrou en algunhas vivendas, de modo que os bombeiros pedironlle aos veciños que se confinaran nas súas vivendas durante varias horas ata a extinción dese lume, que non causou máis que danos materiais na vivenda nese primeiro B donde se declarou o lume. Iso sí, tiveron que ser evacuadas tanto a veciña que vivía nese primeiro andar como outra veciña dun sexto piso, ambas por inhalación de fume, pero en principio o seu pronóstico non é grave. A chamada dos bombeiros nas súas portas espertou esta madrugada a varios veciños do número 4 da Rúa de San Roque de Vilagarcía. Avisábanos de que debían permanecer confinados nas súas vivendas por mor dun incendio que se iniciara contra as 4 no primeiro andar do edificio e que enchera de fume a escaleira. Empezamos a oír ruidos que petaban, daban o timbre, levantouse a miña sogra e o que vimos foi a uns bombeiros que estaban baixando a xente. La primeira intención que hemos tenido era querer escapar. Y entonces, claro, nos ha dicho, no, todos dentro y cerrad, no salgáis. Empezó a salir un humo y nos rodeó. Y hubo un momento que en mi casa no veía
nada, ni podíamos abrir por un lado ni por outro. O confinamento durou varias horas para todos os residentes do bloque agás dúas veciñas que foron evacuadas previamente dos seus pisos polo Servizo de Emerxencias de Vilagarcía. Unha delas residía na vivenda na que se orixinou o lume e tivo que ser rescatada do balcón no que se gorecera das lapas e gases. Unha vez que chegou a dotación de Vilagarcía ali, xa estaba o lume desenvolveito e o que consistiu a extinción foi a entrada forzada e o rescate da víctima a través de fachada. Estaba atrapada na súa habitación e saleu un balconciño e desde aí se lla rescatou con autoescaleira. Tras ser atendida no lugar, a muller foi trasladada ao Hospital do Salnés por inhalación de fume, aínda que o seu pronóstico non é grave. O incendio non deixou máis feridos nin vítimas, pero sí causou danos materiais importantes nos mobles e as paredes do piso no que se iniciou. Polo momento, as causas do incidente permanecen baixo investigación, aínda que todo apunta a que o lume se orixinou no panel eléctrico situado á entrada da vivenda. Unha explosión seguida dun incendio deixou un ferido grave nunha fábrica de sustancias químicas situada na parroquia de Ventoxo, no concello de Forcarei. O ferido foi trasladado en helicóptero ao Hospital da Coruña, centro de referencia para lesións graves por queimaduras. O control do lume motivou un traballo intenso dos bombeiros de Silleda, a Estrada e o Carballiño, dende a primeira hora da tarde do luns ata a primeira da mañá de hoxe martes. ...15 anos de prisión é a condena que pide a Fiscalía para este policía local de Vigo, acusado de violar unha moza de 18 anos. El di que foi unha relación consentida. A acusación asegura que se aproveitou do estado de semi-inconsciencia da vítima para agredila sexualmente. O xuízo estáse a celebrar na audiencia de Pontevedra con sede na cidade olímpica. De seguida vemos todos os detalles deste caso no Galicia Noticias. Imos a Vigo porque a Policía Nacional detivo dous mozos por secuestrar presuntamente un home nunha vivenda do barrio de Teis. Que se sabe deste suceso, Alejandro? Pois pouco trascendeu polo momento, que si sabemos é que eses feitos aconteceron aquí neste barrio de Teis e que este home pudo chegar a estar 2 días retido. Foron os seus propios berros os que alertaron os veciños, que avisaron a Policía Nacional, que logrou liberar a este home. Como ti ben indicabas, houbo 2 persoas detidas no marco deste operativo, unha delas menor de idade e a outra maior de idade xa pasou a disposición xudicial e quedou en liberdade con cargos. Agora mesmo esta operación segue aberta por un presunto delito de retención ilegal e non se desbota a idea de que estes feitos estean relacionados coa venda de drogas a pequena escala. En Vigo seguimos porque comezou o xuízo polo caso do policía local acusado dunha presunta agresión sexual a unha moza de 18 anos en 2022. A Fiscalía pide 15 anos de prisión pro acusado, que declarou hoxe que a relación que mantiveron foi consentida. Porén, a acusación particular sostén que aproveitou o estado de inconsciencia da muller para cometer a agresión. A denunciante declarou a porta pechada. Mañá continuará a vista. A vista comezou coa declaración do policía local que senta no banco dos acusados, que relatou o acontecido na madrugada do 27 de novembro de 2022. Confirmou que mantivo unha relación sexual coa muller denunciante e que foi consentida por ela. Dixo que non lle suministrou drogas e que non estivo confusa en ningún momento. Relatou que mantiveron relacións no seu coche antes de deixala na súa casa e que foi ela quen se lle insinuou esa noite en que se atoparan de festa. A moza prestou declaración a porta pechada para protexer a súa intimidade. A acusación particular defende que foi vítima dunha agresión sexual por parte do acusado, que aproveitou o seu estado de inconsciencia, confusión e atordoamento cando cometeu os feitos e que non cesou cando ela llo pediu. No xuízo declarou tamén a nai da denunciante, dixo que a súa filla chegou aquela noite co pantalón manchado de sangue a casa. Explicou que sabía que o acusado ia traela, pero non se preocupou porque eran veciños e as familias coñecíanse. Porén, ao día seguinte, a moza confesoulle que a violara e que a ameazara con facerlles danos se contaba algo. A nai da moza e unha amiga explicaron que tivo que ser atendida no hospital polas fortes dores que tiña e que sufriu un cadro de ansiedade e depresión polo trauma sufrido que aínda afecta a súa vida cotiá. Está previsto que mañá continúe a vista coa declaración do resto de testemuñas. Ademais de 15 anos de prisión, a Fiscalía solicita pro acusado unha indemnización de máis de 37.000 euros e o afastamento e comunicación da muller durante 25 anos. O seguinte caso parece o mundo ao revés. En Cangas, os propietarios duns cans que atacaron un veciño denuncian o policía que salvou o home.
Os animais eran 2 akitas, como estes que ven nas imaxes. Son cans que non son de raza perigosa, pero si dados a atacar se non están ben adestrados. Aproveitaron que o portal estaba aberto e botáronse contra o veciño que precisamente volvía de pasear o seu propio can. Asañáronse con el. Sorte dun policía que vive a uns metros. Quixo apartar os cans cun pau, pero ante a agresividade dos animais golpeounos co coche para asustalos. Un deles morreu, o outro segue na casa. Non é a primeira vez que fan algo parecido. Non son moi grandes, son medianeiros, pero con mala leche. Outro can desta persona atacada ahora, xa atacaron de outra vez, tamén de xente que pasa a pasear cos cans por aí, e como teñen o portal aberto, bótanse. Sempre sale a andar co can, e subía por aí, por esta carretera, sei que tiña o portal algo aberto, e saliron, e xa se botaron a él. Non foron a por o can, foron a por él xa. Chamaron aí un chaval que é policía, e foi en contra deles cun pau, pero como iba contra un e lle viño outro, ao final deu un golpe co coche. Separounos. Ten os brazos e as pernas. Díxome el que tiña 50 puntos. En Marín tiñan todo preparado para plantar unhas árbores nas xardineiras do centro e quedaron coas ganas. Alguén entrou na leira municipal onde as tiñan almacenadas e motoserra en man cortounas en anacos. As copas por un lado e os cepellóns coas raíces polo outro. Así deixaron as árbores que tiñan almacenadas nesta leira municipal de Marín coa previsión de plantalas estes días nunha rúa do centro. Vinos o viernes, estaban enteiros e vi uns chicos, digo, que traxeron terra aí, e preguntei e dixeronme que eran para plantar po ayuntamiento, que botaban flores de colores. E eran altos, tiñan un tronco como de 1 metro de alto, ben, Foi ese toro que levaron, así que pouco duraron enteiras. Mireinos ayer pola tarde, sobre as 4 da tarde, as 4:30, e vinos cortados, xa. Xa se mira que é cunha máquina de cortar, cunha máquina eléctrica, porque iso non é un serrucho. E veciños que puideran sentir algo non hai, pero Fina ten a veiga preto e cando se puxo a pensar, lembrou que escoitou algo. A motoserra cos árboles, cortando os árboles o domingo, cando estivemos botando o esterco. Eran as 9:30, 10, as 10 da mañán era. Baixou un tractor e sentín a tala, despois eu non sei máis nada, non mirei máis nada. Pícalle a curiosidade a súa irmá Rosa, que vai comprobar a desfeita. Ese é o tallo, este é o que tiña en riba. Pois hai que ter... Non lle valeu nada, pois facer mal. A mellor non quixeron isto leválo para plantar para outro lado. Pensa que tampouco os levaron para facer leña. Levaron o tronco, pero que lle fixo un feixe desta leña que hai no monte tirada? Se vas por ese monte onde vivo ali arriba non podes andar que patinas se caes deitada. Iso é por facer mal, xa te digo eu que é. Para que quería un cacho dese pau? Para nada. Digo que sí, claro, sí, tiña esta planta, mira que bonitinha. O caso é que a desfeita deixou as xardineiras da rúa Concepción Arenal Valeiras que os cortaran con a serra, non sei se saben quen son, nin así. E que o Concello ten que volver comprar as árbores para enchelas. Aproveitando que as borrascas nos dan unha tregua, son días de moito traballo para solucionar un dos problemas que ocasionaron as chuvias continuas, as fochancas. En moitas localidades galegas intensifícase a actividade para reparchear e tapar buracos en moitas vías. Esta semana os operarios traballaban nas rúas de Compostela para reparar o firme agora que o tempo acompaña para cometer estas obras. Aproveitando que estes días non chove, son xornadas de moita actividade e traballo para solucionar un dos problemas que ocasionou tanta auga caída nas últimas semanas, o das fochancas. Unha imaxe que se repite en moitas localidades, operarios reparando os buracos que hai en moitas vías. Agora que o tren de borrascas quedou atrás, é o momento de arranxar o firme. En Santiago onte mesmo comezaba a plan de actuacións prevista para atallar o deterioro do firme de varias rúas. Y son múltiples actuacións que estamos realizando en diferentes rúas de aquí, de Santiago. Son máis de 10 rúas nas que vamos a actuar. En cada unha delas son cerca de 10 ou 15 pequeñas actuacións de fresado e posterior asfaltado de cada unha delas. Son labores que inclúen o fresado e asfaltado para solucionar un problema que non se puido acometer antes polas chuvias incesantes. Traballos que requiren dunha planificación previa que debeu agardar a unha melloría do tempo. Temos agora dúas semanas de
boa climatoloxía para poder traballar, cando estamos aproveitando para facer todas estas actuacións que xa viñamos vendo el momento de realizarlas, ¿no? Con unas prevaloracións anteriores e unha organización previa anterior xunto con a empresa. Esta mañá o plan de traballo incluía actuacións no camiño francés e que afectaron tamén os viais que desembocan na avenida de Xoán Paulo II, obras que provocaron cortes puntuais en determinados momentos e desvíos da circulación dependendo do punto en que se realizara a actuación. Agárdanse 2 semanas de traballo de reparación dos danos causados polo tren de Borrascas e coa vista posta xa en facer intervencións de máis calado de cara a cando o tempo sexa propicio para facelo. Os estragos nas pasarelas de madeira deixaron intransitable boa parte do paseo que discorre pola beira do río Mera, en Lugo. O itinerario encontrábase na maior parte do seu recorrido en terreos da Comunidade de Montes da parroquia de Orbazai, que agarda recibir axudas das diferentes administracións para reparar os pasos danados. As pasarelas de madeira do paseo do río Mera, en Lugo, encóntranse en tan mal estado que xa non se pode transitar por algúns tramos. Dende a Comunidade de Montes do Orbazai, propietaria da maior parte dos terreos, sinalan como causa principal a antigüidade dos pasos instalados en 2010. Estamos falando de fai 16 anos. A madeira ten uns anos de vida. Eso é o que está pasando. E, bueno, estamos intentando, con todo o esforzo, en principio, a través da Xunta e a Comunidade de Montes, estamos intentando arreglar a pasarela. E vais a arreglar, por supuesto, pero, bueno, eso ten os seus costes. E nós, como comunidade, xa temos invertido cartos tamén na pasarela, cambiando algunhas tablas, que nos costa aos veciños os nosos cartos. Os comuneiros agardan tamén recibir axudas do Concello para reparar as pasarelas da que está considerada unha das principais sendas do cinto verde de Lugo. O seu arranxo é unha demanda compartida polos numerosos usuarios do paseo. Deberían chegar a un acordo, Concello, Xunta e demais estatutos para así realmente, porque é un paseo moi bonito. Digamos, hai moita distancia, podes acceder tamén a Penarrubia, a outros sendeiros, entonces é un punto, nós estamos traballando no noso clube, estamos traballando aquí mesmamente, temos sendeiros feitos por nós, estamos intentando facer unha rede de sendeiros un pouco viable, o que sí non temos axuda tampouco de naide. Quero recalcar que é propiedade privada, porque claro, se seguimos con estes problemas, pois tamén podemos ter a solución de retirala e acabaronse os problemas. E de todas maneiras, ora, está pendiente, está retrasándose isto, porque fai sobre máis ou menos un ano, o Concello de Lugo ten un proxecto para arreglar as rutas ao rededor do Concello e mesmo no Concello. Estamos esperando a ver se se vai arreglar esta ruta ou non, que en principio parece que sí. Con medio cento de kilómetros de paseos fluviais, a cidade de Lugo conta cunha das maiores redes de rutas de sendeirismo de todo o país. O que nós chamamos como coral pertencen á especie de cinidarios, que son un animal que son dos máis antigos do planeta Terra. Son os primeiros que apareceron na Terra. E a gran importancia é porque nos seus fondos mariños forman estructuras que fan zonas de reserva e ao mesmo tempo zonas de posta. Son grandes especies e grandes zonas de cría de especies como os chopos, como tamén os marrajos e algún dos outros tiburóns. Despois de semanas de temporais, os mariñeiros puideron volver ao mar e iso nótase nas prazas. A abundancia de peixe e a baixada de prezos anima as vendas nos mercados. A excepción son os mariscos de cuncha, case desaparecidos dos postos por culpa precisamente das borrascas. Foron moitas semanas sen poder ir ao mar e agora que calmaron os temporais, o peixe regresa con forza ás prazas. Pero xa sabíamos que cando houbera calma chicha, como nestes casos esta semana pasada, que hubo aí un pouco tal, e ahora esta que ven, sabíamos que iba a sair o peixe todo para fora. E xa nos esperábamos o baixón de precios que hai na maioría dos produtos. Bueno, aún tienen que bajar un poquito más. Es la novedad de haber pescado, pero tienen que bajar un poquito más. En maior ou menor medida, os prezos comezaron a baixar e algunhas especies están no seu mellor momento. Así que tomen nota. Do chinchiño, xouviña, logo hai un repante buenísimo, moi ben de precio, que estaba super caro, e agora está coa hueva, está gordísimo.
Agora o que está ben son os lenguados, que han baixado un pouquiño. Do rapidiquilo, que o de ama de casa se está vendendo sobre 16 euros, xa se está vendendo 12 e 11 en algunos sitios. Animados pola diversidade e os prezos son moitos os que despois dos excesos do entroido cambian o cocido polo peixe. É cocido, seguido, porque o peixe non se pode chegar a ele porque estaba moi caro, o que había. Hoxe xa parece que Santi que ten aquí máis cantidad. A abundancia de peixe tras os temporais contrasta fortemente coa escaseza de marisco de cuncha. Ameixas, berberechos e navallas morreron masivamente coa auga doce e hoxe os estantes dos que se dedican a eles están prácticamente baleiros. Tengo una sobrina que es mariscadora y está en el paro porque le murió todo, y eso que Vilaxuán tiene unas playas grandes para mariscar. Si as cunchas afectoulle un 90% desfixeronse todos, o sea, morreron todos no final da ría. Puedes conseguir alguna de aquí, pero yo ya no pregunto el precio porque estará como en Navidad. Xa para mercar peixe ou marisco, o que si aumentou é a afluencia de visitantes nas prazas. O tempo seco animou o ambiente e as vendas despois do parón das borrascas. Unha gandeira de Laza volve a abrir unha explotación de vacas despois de ter que sacrificar 270 animais por un positivo en tuberculose. Pasouno moi mal cando tivo que vender toda a cabana para leválo ao matadoiro, pero recompúxose e decidiu seguir apostando polo rural. Por un positivo en tuberculose, Teresa Galloso viuse obrigada o ano pasado a sacrificar toda a explotación. 270 cabezas entre vacas e becerros de raza autóctona limiana, a súa maioría. Non había vacas tan grandes como eran vacas grandes, porque hoxe hai moita limia, pero moito máis pequena. Estas eran vacas moi boas. É unha das mellores ganaderías de Galicia, casi o 10% da raza autóctona de Galicia, de limián. Un baleirado sanitario extremo que foi un desgusto para esta gandeira que no 2018 deixou a cidade e fíxose cargo da explotación familiar ao falecer o seu irmán. O amor que lle tiña aos animales era moi grande. Ya aparte do que che comentaba, que para min foi o legado do meu irmán, a miña dolor era demasiado grande, non chegaba, para min era moi malo. Tivo asegura que acabar mal vendendo as vacas para leválas ao matadoiro, despois de pasar meses para localizalas no monte. A monte aquel de atrás, e logo despois estaban en pueblos como Camba, Portocamba, pero tanta vaca e vendelas todas non era fácil, porque encima tes que vendelas ti, non é que ches compra xunta. Pero non sei, como me dixo que me levaba todo, que me facía todo, o sea, que se facía cargo de todo o que había que facer. Entonces eu naquele momento non pensei nada e vendinllo ao rapaz. Malia todo, non se rendeu, empezou de novo e acaba de facerse con moita complicación, conta con medio cento de vacas cachenas. Empecé con pouco, co que pude, e bueno, aquí estou. Si che vou a decir que xa teño algunha vaca máis comprada, o sea, de feito, creo que xa por aí, igual unhas 20 máis, pero ainda non as trouxen. Cree que adicarse a gandeiría en extensivo é unha aposta polo rural. As vacas limpian os pueblos e aparte tamén volves ao rural, volves a darlle un poquinho de énfasis a ese trozo que se está acabando. Puido ademais conseguir 4 crías das que foran as súas vacas limiás para non esquecelas nunca di. Na Coruña están de aniversario e non cumpre un veciño calquera, o protagonista é Gastón, un tiburón da Casa dos Peixes. Reyes. Hai xusto hoxe 20 anos que Gastón chegou a Coruña e desde entón segue sendo a estrela desta sala Nautilus, porén, antes de incorporalo a este tanque principal, tivo que pasar varias semanas en corentena para facilitar así a súa adaptación. Agora xa vai maior, porén, desde este acuario andan a procura dunha parella para Gastón. Tivo unha hai anos e xa faleceu, chamábase Hermosa, pero con ela nunca se chegou a entender. É un dos principais atractivos do Aquarium Finisterrae e consolidouse como un dos seus habitantes máis veteranos. Mide 3 metros e pesa alrededor de 200 kilos. Así é Gastón, que chegou á Coruña hai xa 2 décadas. Venía de Sudáfrica y de Sudáfrica pasó al acuario de Brest, de Oceanópolis, ¿no? Y de ahí, mediante un acuerdo que tuvimos entre 3 acuarios, conseguimos un intercambio para venir con Gastón, que era uno de los tiburones toro que tenían ellos y que tenía peleas con otros ejemplares debido a la competencia por la hembra que tenían. Pero ao chegar aquí, a súa adaptación non foi inmediata, tivo que facerse ás temperaturas das augas atlánticas. Estaba en Brest y ahí lo tenían una temperatura elevada, ¿no?
Y eso significaba que nosotros cuando lo recibíamos teníamos que tenerle un tiempo a esa temperatura y luego ir bajándola poco a poco para luego meterlo en el Nautilus en verano y a partir de ahí, con la bajada nuestra típica, se fuese adaptando. E a súa boa adaptación fixo que se quedase a vivir nesta sala Nautilus compartindo espazo cunha morea de especies que se respectan mutuamente. Gastón, desde o minuto 1, foi un gran reclamo deste acuario. Gastón fue un nombre que tenía connotaciones francesas y todo el mundo pregunta por Gastón. Es raro que preguntes por el tiburón, sino que o el tiburón Gastón, que además rima. Hoxe é o seu 20 aniversario na cidade herculina, pero non ten parella con quen celebralo. En Hermosa no hubo feeling, pero aparte que Hermosa enfermó y bueno, pues ella sí que se murió, pero desde entonces pues andamos buscándole pareja a ver si en algún momento podemos conseguírsela y reproducirlos. Haberá que agardar para saber se finalmente Gastón atopa o amor. A bo fe que sería un bo agasallo. Igrexa pechada por roubos. Este ben podería ser un cartel á porta do templo de Bieito, en Gondomar. Os roubos e actos vandálicos que sufriu o templo nas últimas semanas levaron a que só se abra cando hai celebracións. O sacristán abre as portas da igrexa de San Bieito en Gondomar cando apenas queda unha hora para a misa. A toda agora o templo permanecía sempre aberto para calquera que quixese entrar, pero os últimos acontecementos obrigáronos a tomar medidas. Subiron alá arriba e quitaron unhas medallas de mentira que tiña a Virgen do Carme. E por culpa diso romperon o bastón a San Roque, romperon un San Cidro, candado roto, máis cacharros faltaban, máis todo, e cando me puña a fijar por aí, quixeran forzar o sagrario, quixeran forzar aquela outra porta. Non é a primeira vez que sucede, pero dende o Nadal os problemas serán máis frecuentes e máis graves. O diñeiro, sea moito ou pouco, doe, pero, bueno, non é ningunha cousa que sea irreparable, non? Pero, sin embargo, cando sucede unha cuestión como o sagrario, como ir á sacristía, donde pois temos as roupas litúrxicas, donde temos os libros litúrxicos, etcétera, etcétera, pois se quixera poñer en risco pois a igrexa. Entón, bueno, pois iso foi o que nos sucedeu. O párroco recoñece que preferiría ter sempre as portas da igrexa abertas, pero polo momento non o ve posible. O galla poidamos. Veremos si se pode reabrir e como. É dicir, ahora de momento, polo menos durante un tempo, ten que estar pechada, e despois supóñome que se vamos reabrindo será aos poucos e vendo se hai persoas que se poidan de algún xeito responsabilidade de dicir, bueno, pois eu teño unha hora na que vou a estar por ali máis ou menos e tal, non? Os fieis comprenden a decisión, pero lamentan o sucedido. É a casa de Dios, tes que te sagrada. É unha pena que se chegara a isto, porque a veces gustanos ir a unha iglesia a rezar por os nosos seres que xa marcharon, os que están mal. Triste que esta casa pois teña que estar cerrada, pero bueno, é o que merecemos, evidentemente, vendo o que está pasando. Os feitos xa están en coñecemento da Garda Civil, que investiga os furtos para tratar de dar cos autores. Son animais mariños moi delicados e xeran ecosistemas interesantes para a pesca. Falamos dos corais, que dende hai cousa dun ano teñen un equipo rehabilitador en Ribeira e o Hospital de Corais da Asociación Amicos. O que nós chamamos como coral pertencen á especie de cinidarios, que son un animal que son dos máis antigos do planeta Terra. Forman estructuras que fan zonas de reserva e ao mesmo tempo zonas de posta de especies como os chopos, como tamén os marrajos e algún dos outros tiburóns. Son animais tan importantes como fráxiles. Para recuperalos, a Asociación Amicos instalou en Ribeira un hospital de corais. Estes corais recollen os mariñeiros. En a traballo dos corais das redes e nós damos un segunda vida. Para que haxa máis peixes. Captúranos accidentalmente nas redes e de nada serviría devolvelos directamente ao mar. Para alimentarse, teñen que caer de pé. Aquí recollen e preparan pedras que lle sirvan de soporte.
En cada unha das ramificacións do coral viven moitos pólipos, os animais que o forman, así que os dividen para multiplicalos. Traballan sobre todo con dúas especies. Leptogornia lusitánica, que é a morada, así rosácea, a Unicerebre rocosa, que é a blanca, e vimos como unha vez a Leptogornia viminalis, que é unha amarela. Mantéñense nos depósitos con auga do mar ata que chega o momento de devolvelos. Hoxe cargan os corais con destino ao Parque Nacional das Illas Atlánticas. Colaboran coa confraría de Aguiño para facelo. Teñen marcadas as soltas que fan para ir repoboando por zonas. La verdad que la tasa es bastante alta de crecimiento y vuelve a crear un individuo completamente formado a partir de el trozo de un anterior. Botaron cousa de 1000 neste primeiro ano de andaina. Fan mergullos periódicos para controlalos e calculan que o 95% sobreviviron. É devolverlle ao mar o que nos aporta a nós tamén. Nos aporta nos peixe e pesca, e nós, bueno, temos que compensar con algo. Neste caso, compensámoslo axudándolle á inclusión social e tamén devolvéndolle ao medio, bueno, na medida do posible. E aí quedou tamén o noso Grandaria. E ben orgullosos, pois ata aquí o noso tempo por hoxe. Sigan coa Galega, que xa está aquí Marta de Arriba co Telexornal. Grazas pola compaña e moi boas tardes.